porque é unha das mellores universidades de España, polo seu carácter internacional e a súa capacidade de atraer a estudantes e investigadores estranxeiros. Porque é unha universidade completa, salientable en ciencias da saúde, humanidades, ciencias naturais, ciencias sociais e enxeñería. Por ser un modelo de University, cidade universitaria con campus integrado. Todos os recunchos da cidade e a universidade están ao alcance dunha andaina de 15 minutos. Por a súa ampla oferta de titulacións oficiais de grau e posgrau de máxima calidade. Porque ten unhas modernas instalacións científicas en todos os campos de estudo, que permiten unha excelente formación de investigadores. Pola calidade de vida e o elevado nivel de seguridade cidadá, Santiago e Lugo son das cidades con menor índice de criminalidade de Europa. Polos seus múltiples servizos á investigación e á comunidade universitaria. Porque, aínda que está en Fisterra, nun recuncho de Europa, está ben conectada co mundo cun aeroporto internacional e tren de alta velocidade. Porque é a única universidade do mundo que participa de tres patrimonios da humanidade catalogados pola UNESCO. A cidade de Santiago, a muralla romana de Lugo e o Camiño de Santiago. Porque en Santiago atoparás un gran número de persoas que chegan de todo o mundo para estudar, para investigar, para deprender idiomas ou para ter unha vivencia persoal no camiño. Ti podes ser un deles. A Universidade de Santiago de Compostela é a túa meta. O teu camiño, a túa meta.